Buenas noches. Voy a presentar al conferenciante de hoy de un tema que, como tenéis todos ahí, es de rabiosa actualidad. Nos enfrentamos con compromisos muy fuertes en sentidos aparentemente antagonistas, como puede ser la necesidad que tenemos de sustituir los combustibles fósiles por energías renovables y que tenemos una obligación moral de hacerlo y hacerlo cuanto antes. Y por otro lado tenemos un compromiso al que nunca le prestamos atención, que es atender a la comunidad de la que nosotros formamos parte y asumir el compromiso de mantener aquello que nosotros disfrutamos para que los disfruten las generaciones posteriores. Y entonces ese compromiso, que tiene como ineludible parámetro de juego el dinero, nos lleva a generar incluso situaciones antagónicas cuando son totalmente innecesarias. De acuerdo con ello, hoy Pablo Ramil Rego va a presentar una visión desde su punto de vista. Pablo Ramil es profesor titular, acreditado a cátedra en Botánica de la Universidad de Santiago, en la Escuela Politécnica Superior de Lugo. Tiene dos ámbitos de especialización, que es, por un lado, el tema de la paleoecología y, por el otro tema, la biodiversidad. Es director del Instituto de Biodiversidad y Desenvolvemento Rural, el IBADER, de la Universidad de Santiago, director de la Estación de Investigación do Courel en Seoane do Courel, fue vicerrector de investigación do Campus de Lugo hace ya casi que 15 años, amplia producción científica, pero sobre todo es un hombre de campo. Solamente un cascarrillo, que no sé si le hará mucha gracia o no, pero un día, por alguna razón, le llamé por teléfono y me respondió vivaqueando en los picos de Europa. Y me pareció, era ya tarde por la tarde, y me parecía una locura estar, aunque aparenta muchos menos años, pues ya no está en los 25, como para andar vivaqueando en los montes en busca de una especie endémica en aquellas horas. Pero además se ha dedicado a coordinar en buena medida instrumentos de gestión y normativas. El primer inventario de humedales de Galicia, el plan director de la Red Natura 2000, que es la Directiva Hábitat de la Unión Europea, el plan de usos del Parque Nacional de las Islas Atlánticas, la Estrategia Gallega de Infraestructura Verde y miembro de distintas organizaciones como el Observatorio Galego de Biodiversidade, la Red Galega de Reservas de la Biosfera, secretario del Comité Español del Programa Hombre y Biosfera de UNESCO y, por lo tanto, una persona muy capacitada para tratar este tema. Ya digo que es un tema controvertido, pero es un tema en el que muchas veces no tenemos elementos para generar un criterio propio, y eso es un poco lo que se ha tratado de aportar, esos conocimientos para que podamos tener criterios propios al asunto. Por mi parte, nada más. Queda ahora todo en manos de Pablo Ramil.
que hai. Boas tardes, noites a todas. Me dicía Juan que iba a falar normalmente, cando estou tranquilo, falo en galego, falo en castelán, mezclo. Por o cal dicía, como buen galego non sei que contestarte. Entonces, empezarei falando, non sei en que, agora mesmo estou en galego, despois me imagino que algún momento pasarei a castelán. Ben, gracias, Juan, por as verbas, gracias a todos por estar hoxe aquí. Eu quería comentaros algunhas cousas sobre os parques eólicos, sobre a enerxía eólica en xeral, sobre a incidencia dos parques eólicos no territorio galego en particular, e tamén un pouco sobre a experiencia do noso grupo de investigación en relación con a xestión, a planificación dos recursos naturais, da xestión deses propios recursos naturais no ámbito dese medio rural. Tiñamos como un encuadre, tiña aquí un encuadre dunha foto xa moi bella, 2001, xa pasaron moitos tempos. Este era un traballo que estábamos facendo para a Xunta de Galicia, que era a primeira cartografía de vegetación moderna dun territorio galego que estaba transformándose, empezaba a transformarse por la incorporación dos parques eólicos. Vedes aí que se estaba construindo un parque eólico, se estaba iniciando esa construcción, o parque todavía non estaba en funcionamento, pero bueno, xa estaba en sí cambiando en gran medida toda o que era as necesidades, as políticas de conservación, os obxectivos de conservación, os obxectivos de desenvolvemento rural que había nese territorio. Nos pasou o tempo, seguimos traballando vencellados con aspectos de valoración territorial, tanto de a xeodiversidade como da biodiversidade actual, en relación coa rede Natura, cos hábitats e especies protegidos desa rede Natura, e fomos generando distintos proxectos e pouco a pouco fomos tamén integrando esos datos nosos con datos de outros autores europeos que tamén estaban preocupados por as mesmas temáticas, tamén están preocupados por os mesmos temas. Temos unha amplia bibliografía, antes o comentaba Juan, desa experiencia nosa en investigación. Pudimos ter a sorte de plasmar en algunos casos parte desa información en documentos técnicos e documentos legais, como é o caso do plan director, o primer plan director da Rede Natura que tuve a posibilidade de coordinar con un compañeiro que, por desgracia, xa non está con nós. En ese plan, plantexamos por primeira vez no Estado español a exclusión de determinados territorios por su valor ambiental do desenvolvemento de proxectos enerxéticos. Falamos en concreto de enerxía fotovoltaica, falamos en concreto de enerxía eólica. O plan director se adiantaba, o plan director galego, a outras normativas que viñeron posteriormente en outras comunidades autónomas e que fixeron tamén o mesmo, e que incluso a día de hoxe hai moita controversia en algunhas comunidades que non o fixeron e que teñen moitos problemas en canto á regulación, á planificación deses aproveitamentos eólicos, incluso nas áreas de maior valor ambiental dos seus territorios. Decíamos que esa experiencia en Rede Natura e en outras áreas, en outros tipos de espacio, as fomos realizando en Galicia e en outros territorios, e desde o ámbito do Ministerio de Transición Ecolóxica nos pidieron xa fai un par de anos elaborar un documento base, un informe para analizar a situación e a problemática que estaba ocurrindo con a implantación dos novos parques eólicos, das novas granxas de produción fotovoltaica, das novas incluso explotacións hidráulicas nos distintos territorios españois e concretamente desa rede española de reserva de biosfera. Elaboramos un documento que se someteu a distintas fases de participación pública dentro do Ministerio e dentro dos propios órganos da UNESCO, e ese documento remata no ano 2023, se pode, se o queredes, os interesa, o podedes descargar da página web do Ministerio de Transición Ecolóxica, buscades informe viabilidade enerxética, se o podedes descargar íntegramente. Ese documento plantexaba unha serie de cousas sobre as cales vamos a hablar hoxe aquí, algunhas delas que o grupo redactor propoñía foron evidentemente aceptadas por o propio Ministerio, acabaron integrándose na propia normativa estatal, outras están todavía aí pendentes de incorporarse no dese desenvolvemento legislativo que ven acompañando a todo este desenvolvemento das novas enerxías.
Ben, marcado este pequeno encuadre, falar de vento en Galicia parece que é algo estrano. Temos, sin embargo, moitas referencias ao uso do vento, ao valor incluso que ten o vento desde o punto de vista, evidentemente, cultural. Ese valor o tedes aí neste traballo de Castelao con esta guada do ano 1910, pero tamén nos quedan pequenos restos, algunos deles que son máis museísticos que verdadeiros, de antigos muiños de vento que, sobre todo na área litoral, desde Ortigueira a Baiona, pois iban distribuindo para obter un muiño para traballar o gran, un muiño que xa non iba con agua, en este caso, evidentemente, o vento era o que sustituía a auga en estas zonas. Esos muiños de vento parecidos aos muiños de Castela, pois a día de hoxe han ido desaparecendo, digo que quedan pequenos vestixios, quedan pequenos restos, e que nos estaban indicando que sí que existía un uso desa enerxía. Esa enerxía como para obtención de enerxía eléctrica, o inicio da mesma é algo moi recente. En 1980, o que din os libros como o primer aeroxenerador que se pon en marcha a nivel mundial en Estados Unidos. En 1982 temos o primer parque eólico, estamos casi moi cerca do desenvolvemento da vida dunha persoa, é dicir, estamos en algo que va a cambiar a configuración de moitos territorios que ten unha reducida longevidade, unha reducida taxa de anos. No ano 1973 temos a primeira referencia dun aeroxenerador que está funcionando en Galicia, aeroxenerador con un fin agrario. As novas producións agrarias necesitaban enerxía, a dificultade de obter enerxía no medio rural, levaban a implantar novos métodos. Se plantexou a posibilidade con empresas de fora de Galicia de establecer aeroxeneradores para alimentar de enerxía estas granxas. O resultado non foi moi brillante, pero, bueno, temos aí as primeiras actuacións. No ano 1972 o Ministerio saca a concurso unha serie de axudas para establecer os primeiros parques eólicos. Desas axudas hai dos proxectos que se materializan, que teñen éxito. Un deles en Toledo, en 1984 se pon en marcha o primeiro aeroxenerador conectado á rede eléctrica, a principios do ano 84, porque a finais dese mesmo ano, en Cataluña, se pon en marcha o segundo aeroxenerador. Temos aquí o que pode ser o inicio da enerxía eólica no territorio ibérico. Vedes os equipos, son equipos moi parecidos a ese que tamén víamos en Galicia, de pequeno tamaño, de 3 hélices, e que combinados iban a darnos os primeiros parques eólicos. Cando falamos de un parque eólico tamén falamos dun conxunto de aerogeneradores que producen enerxía, unha subestación na cal esa enerxía se transforma e se lanza finalmente por unha línea de evacuación aérea ás distintas poblacións. O conxunto desas líneas, conducións internas, conducción externas, as propias torretas, os propios aerogeneradores, é o que chamamos un parque eólico. Por lo tanto, a configuración desos parques eólicos vai ir mudando co tempo, vai ir cambiando a medida que a tecnoloxía se vai millorando. Vedes aí unha gráfica desde 1990 hasta o que pode ser o 2025, é unha presunción, como a potencia dos aerogeneradores pasan de 0,5 megavatios a alcanzar os 15 megavatios, pero como ademais a altura da torreta se va incrementando de forma considerablemente. Logo veremos como esos incrementos de potencia, esos incrementos tamén de tamaño, teñen unha repercusión no medio ambiente, teñen unha repercusión no territorio. Este cambio de mellora tamén ten unha ventaxa. Antes, para producir pouca enerxía, necesitaba moitos aerogeneradores de pequeno tamaño. A día de hoxe, con un número moi reducido de aerogeneradores, producimos moita maior cantidad de enerxía. Tedes o caso do Cabo Vilán, que é un dos primeiros parques eólicos que se pon en funcionamento no territorio galego. Inicialmente estaba configurado por 22 aerogeneradores, 3,9 megavatios de potencia nominal cada un deles, e, sin embargo, cando este parque eólico quedou obsoleto, hubo que reformarlo, hubo que poñerlo de novo en marcha. O que se planteou foi un novo parque eólico con 2 únicos aerogeneradores, cada un deles con unha potencia de 5,4
4 megavatios e se puxo xa en marcha no ano 2016. O cambio, evidentemente, de produción incluso pode ser maior, pero que tamén é importante que con esta repotenciación, con esta transformación dos parques eólicos vellos a parques eólicos novos, o impacto a nivel da paisaxe, a nivel dos componentes do territorio tamén se vai a reducir en a maioría dos casos. Pois aí temos un aspecto a ter en conta. En ese cambio de tempo tamén o vedes, probablemente aparece moi reflexado na prensa. Galicia pasou de ser unha das territorios onde máis se producía enerxía en relación coa enerxía eólica. Vedes aí esa mancha de color roxo no norte das provincias de Coruña e Lugo, que as Pontes, Vilalba, Viveiro, Ortigueira, ese rectángulo, sería a zona de máxima produción a principios do século XXI de enerxía eólica en España, e, sin embargo, nos últimos anos, pois, utilizando a mesma fonte de datos, os mesmos datos que procede do Ministerio de Industria, a importancia de Galicia se vai disminuindo, vamos a ser equiparados ou incluso superados por outros territorios ibéricos. Hai, por tanto, hai un cambio tamén en la importancia que poden ter determinadas áreas para a produción de enerxía e o valor que poden ter a maiores determinados tipos de proxectos. De calquer maneira, cando falamos de produción enerxética, nadie pode negar que cada vez a produción enerxética de renovables é moito máis importante frente a las non renovables. Aí tedes unha gráfica para o período de xaneiro a decembro do ano 2023, donde a contribución de enerxía renovable alcanzaba un 50,4%. Para o inicio deste año, os 3 primeiros meses que estaban contabilizados, a produción chegaba incluso a superar o 58,2%, e a previsión é que con os novos equipos que se están poñendo en marcha, que se están planificando, esa contribución de renovables sea todavía maior e que algunhas desas energías non renovables, sobre todo a proveniente do carbón, pois xa teñan un valor xa non un 1,5 como están representando a día de hoxe, sino que tengan un valor próximo ao cero. Por lo tanto, temos un aspecto importante que nadie pode dubidar da importancia da enerxía eólica, da necesidade de ter produción de enerxía eólica, de que esa enerxía eólica pois ten un componente de desenvolvemento tecnolóxico tamén moi importante, pero tampouco podemos eludir que todo iso tamén ten unha implicación no propio territorio, na propia biodiversidade, que é un pouco que vamos tamén a comentar. Vamos a ir centrándonos en aspectos ambientales. Eu non quería tampouco entrar en todos de golpe, porque son moitas cousas que poden ser algunhas moi arduas a estas horas. Quería hacer así unha galería moi fotográfica de algunos destos aspectos, centrándome en 5 elementos ambientais e logo despois valorar outras as cousas importantes que como é a zonificación ambiental. Desos aspectos ambientais que inciden en la enerxía eólica, como calquer enerxía, como calquer proxecto, hai unha cosa a la cal está subordinada, que é a evaluación ambiental. A evaluación ambiental, se a produción de enerxía eólica é algo recente, a evaluación ambiental, inda que temos, pois todo o mundo fala de avaliación ambiental, todo o mundo fala de avaliación de proxectos, todo o mundo fala de avaliación de plans, é algo tamén moi recente. A primeiro rexistro dunha avaliación ambiental normativizada nos anos 1970 en Estados Unidos. Ese modelo de Estados Unidos posteriormente xa vai aplicar en distintos países. En a Unión Europea, en aqueles momentos, Comunidade Económica Europea, non se introduce hasta 1985 coa Directiva 85/337 de impacto ambiental. Temos aí a primeira normativa que será copiada, que será transposta con máis ou menos premura nos distintos países da Comunidade Económica Europea. España xa estaba naquel momento dentro da Comunidade Económica Europea, se vai a transpoñer como ocurre co resto dos países, e incluso co paso do tempo esa normativa tamén irá xenerando normativas xa de ámbito inferior ao do Estado, normativas de carácter autonómico. Vedes tamén como esa adaptación de las políticas de evaluación ambiental están tamén reseñadas con as cumes da Terra. As cumes da Terra son as grandes reunións ambientais que promoven Nacións Unidas.
temos a cumbre de 1972 de Estocolmo, da cal se desenvolve en 1970, os documentos se aproban en 1972, a cumbre posterior de 1992 de Río de Xaneiro, e entre esas dos cumes pois vai haber moitos cambios na concepción política do medio ambiente, en artellamento das distintas políticas, das distintas interaccións de actuacións en relación con ese medio ambiente. Ben, se o vemos de unha maneira todavía máis complexa, pois en ese mesmo período a Europa, a Comisión Europea e posteriormente a Unión Europea van establecendo os seus distintos programas de acción comunitaria sobre medio ambiente, donde, por un lado, temos el proceso de conservación da natureza, os procedimentos de avaliación ambiental de proxectos de plans, e donde, por outra parte, temos tamén as necesidades de cumplir os obxectivos do cambio climático, de reducir as emisións, de promover enerxías no contaminantes. Por lo tanto, esa mezcla, esos tres pilares de plantexamentos nos van a condicionar tanto esos programas de acción de medio ambiente, nos van a condicionar a estrategia de biodiversidade, que é o documento básico medioambiental que temos no conxunto da Unión Europea, e nos van a condicionar xa en períodos máis cercanos novos programas como é o de infraestructura verde e azul, o Pacto Verde Europeo, donde, por decirlo de alguna maneira, en lenguaxe así moi rápido, é onde se reparte pois a tarta dos fondos dos recursos económicos. Todas estas políticas artellan en base a unha serie de actuacións con unos presupuestos moi importantes, e esos presupuestos se desenvolven a través de unha serie de estrategias concretas, como ese Pacto Verde ou esa estrategia de infraestructura verde que antes comentábamos. La normativa a nivel europeo en relación con el procedimiento de evaluación ambiental é unha normativa básicamente de dos caras. Por un lado, temos unha normativa de evaluación ambiental dos plans e programas, e outra para os proxectos de carácter público e privado, é dicir, dos propios proxectos. A normativa de plans e programa é a que debería de compatibilizar en que zonas sí, en que zonas non se deben hacer determinados tipos de actuaciones, como se debe priorizar determinados tipos de recursos, como se deben priorizar determinados tipos de aproveitamentos, mentras que a normativa propia de evaluación de planes e proxectos xa vai ao proxecto tipo. Se temos unha boa planificación a nivel de plans e programas, reducimos tamén todo o atasco que podemos ter de proxectos públicos e privados, de evaluación de proxectos públicos e privados. É o que din os técnicos, os especialistas en dereito ambiental. Cando non temos unha boa delimitación de plans e programas, acabamos generando graves problemas nos procedementos de evaluación dos distintos proxectos. A evaluación dos distintos proxectos é un proceso complejo, é un proceso largo, é un proceso complicado, difícil a veces hasta de seguir. Vamos a evaluacións, no caso de enerxía eólica, sempre de evaluacións de carácter ordinario, non podemos ir por o procedimento simplificado. Esa evaluación ordinaria pois leva fases de información e participación pública. Esas fases de información e participación pública poden finalmente trasladarse al ámbito legal, é dicir, podese interponer el recurso ante los xulgados correspondentes. Por lo tanto, temos un procedimento científico, técnico, administrativo, xudicial, que vai crecendo co tempo, que fai que moitas veces os procedementos de adecuacións dos procedementos de avaliación ambiental se fagan moi engorrosos, se fagan moi longos e se fagan con moitos problemas. Ben, a Unión Europea é consciente delo, ten varios intentos de reducir esos aspectos, hai moitas manuais, penso que moitos deles ni tan siquiera se coñecen. Nos últimos anos a documentación técnica da Comisión Europea se ha incrementado sustancialmente,
pero tamén é certo que hai moi pouca que se publica en castelán. España non paga, e como España non paga, pois a maioría dos manuais están únicamente en inglés, en eslovaco e en os países que sí que pagan as traduccións. Isto que ten de malo, que moitas veces as recomendacións que están plantexando pois desde Bruselas pois non lle chegan aos territorios, non? Atopamos recomendacións de todo tipo, desde recoleccións de propostas novedosas ou propostas positivas en relación con tramitación ambiental, aspectos de conflictos en relación con áreas que teñen unha protección ambiental singular e temos tamén directrices concretas de como se debe tramitar os procedimentos de avaliación ambiental, como se debe contemplar determinados aspectos en relación con determinados usos ou con determinadas peculiaridades do territorio. Por lo tanto, hai unha amplia documentación técnica promovida por a Unión Europea, tamén hai alguna promovida por el Ministerio, por os distintos ministerios do Goberno Central e moi pouca información promovida por as comunidades autónomas. As comunidades autónomas casi derivan a súa información e os seus aspectos de difusión ao que fai o Estado. Ben, en base a esa información podemos plantexar algunos aspectos de la implicación dos parques eólicos nos territorios e centrándonos no medio rural. Uno deles que sempre se fala moito a contaminación lumínica. Isto é unha imaxe de satélite que nos indica el lucerío artificial que temos no continente europeo. Si vamos ampliando, nos quedamos en Santiago, vedes que Santiago é unha zona que se di de contaminación lumínica. Si vamos a las zonas de producción eólica, son zonas oscuras. Podemos chegar á conclusión que os parques eólicos non teñen un componente negativo na contaminación lumínica, máis aínda se o comparamos co que se produce, o que se está producindo nos núcleos urbáns, núcleos, os grandes povos que existan no ese mesmo territorio. Evidentemente, iso é certo, pero tamén é certo que, inda que parezca extraño, hai algúns parques eólicos que han utilizado determinados tipos de iluminarias e esas iluminarias pois atraen a determinadas especies. Temos problemas, están reflexados, de que hai aves nocturnas que se sinten atraídos por os colores, sobre todo estroboscópicos, que teñen algún parque eólico. Estas lucerío o teñen así establecido, sobre todo en zonas que hai próximas a aeroportos, están obligados por tráfico aéreo de tener este tipo de iluminación e se ha detectado que pode ter interferencia en o voo de determinadas aves ou incluso pode favorecer que estas aves choquen coa propia instalación eléctrica. Podemos dicir que non é moi importante, bueno, pode que non sexa moi importante. Tampouco parece que é moi importante a contaminación electromagnética. Estamos rodeados de todo tipo de postes de telefonía, de postes de radio, de postes eléctricos. La emisión electromagnética de sistemas energéticos é moi inferior ás que incluso podemos ter en un domicilio particular, o microondas, o wifi, a televisión, e xa non digamos outros tipos de usos. El espectro electromagnético, ademais, está moi ceñido a la distancia del foco emisor e, evidentemente, as grandes torretas de alta tensión teñen un certo tipo de contaminación que se vai perdendo a medida que nos vamos alonxando da propia. Existen normativas que regulan ou tratan de regular a disposición destos elementos e, por decirlo de alguna maneira, non suele ser tampouco un dos problemas máis fortes no ámbito dos parques eólicos. Outro elemento tamén moi discutido é o ruído. O ruído é considerado como un elemento negativo en calquera actividade. Cando falamos de 40 decibelios, decimos que é o límite para considerar que estou falando ahora por encima de 40 decibelios, gracias á megafonía, ademais, non por mi voz.
Entonces, cando estamos por debaixo de 40 decibelios, estaríamos en un paisaxe natural, sin grandes ventos, sin grandes cambios de ningún tipo de componentes, e iso é o que se considera como normal. El límite do ruido como un problema a nivel incluso de salud de las personas se establece por encima dos 65 decibelios. Isto é algo que han tenido moi en conta os constructores ou diseñadores dos aerogeneradores, de tal modo que na maioría dos casos están aí intentando meterse entre los 40 e los 50 decibelios, están escapándose de los límites que marca de tolerancia. Por lo tanto, evitan sobrepasar esos niveis, ¿no? Sobre o ruido, evidentemente, hai, de novo, igual que hablábamos con la contaminación electromagnética, desde a fonte emisora a un pouco que nos distanciamos, esos decibelios se van reducindo. Existen mapas e últimamente se cartografía e se analiza con moito máis detalle que fai unha serie que anos anteriores cales son as zonas problemáticas de ruido. Podemos ter, por lo tanto, mapeado para un parque eólico cales son as zonas máis limitantes, cales son as zonas máis moderadas, cales son as zonas de baixo nivel de ruido. En términos xeral, temos que os parques eólicos están alonxados das casas, ou por lo menos é o que ocorre na maior parte dos casos, pero tamén, claro, o señor que lle toca o parque eólico cercano, ou porque con condiciones topográficas, xeográficas, o vento nos vai levando ese ruido hacia as casas, acaban como estos señores de Chantada, protestando, é lógico que protesten, porque non poden utilizar ni o teléfono ni ver a tele, porque só oyen o ruido, o zum, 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 continuo dos parques eólicos. Por lo tanto, hai formas tamén de reducir isto, hai formas de corregir isto, evidentemente, e habría que tomar as medidas para corregir este tipo de aspectos. Ben, outro punto tamén a debatir é os efectos sobre os aproveitamentos rurais. Eu sempre digo que os das empresas eólicas, unha cosa que superan facer ben é chegar a acordos cos propietarios dos montes, de agricultores gandeiros, con os que están ali producindo, que están ali vivindo desos montes, e normalmente vemos que non só haber problemas entre o uso eólico e o aproveitamento gandeiro. Hai zonas, como vedes nesta imaxe, Serra do Xistral, de aproveitamento gandeiro extensivo, que leva así desde al menos da Edade Media, sigue estando gando no monte e está o gando no interior do parque eólico. Aforran o desbroce incluso entre os regeneradores. Non só haber problemas, nin con cabalo, nin con vaca, nin con as bestas propias do monte, nin con a xestión que se le suele producir no monte. Incluso pois chegan a acordos, hai compensacións, é dicir, este é un aspecto, digamos, moi cuidado por as empresas eólicas, lógico, non? Coas especies forestais, pois en Galicia nos deu por plantar eucalipto en calquer sitio. Aquí vedes unha plantación de eucalipto en unha cume, os eucaliptos ao cabo de 10 anos non tiñan ni 4 metros, pois cando se fixo o parque eólico respetaron esta parte dese matorral, decimos nós, matorral alto de eucalipto, nin sequera o eliminaron todo. É dicir, que vedes que sí que hai certa sensibilidade dos propietarios eólicos, dos promotores eólicos, con manter os tipos de aproveitamentos que se fan no territorio. Eso nos leva tamén a que en algunos casos, de novo, cando algún aerogenerador está máis preto das casas, preto das granxas, preto de onde hai actividade, pode haber algún problema, pode haber aspectos que en un momento non se tuveron en conta e que generan discusión. De calquer maneira, se collemos os resultados das protestas a favor ou en contra dos parques eólicos, chegamos á conclusión que a xente que vive no rural tende a aceptar e asumir e a defender o parque eólico, incluso a manifestarse como aquí os veciños do Oribio, queremos o parque eólico xa, mentras que os que viven nas cidades, máis alanxados incluso dos propios parques eólicos, pois son os que máis protestan. Vale, iso é tamén para debate. Eu non tomo postura por un lado ni por outro, simplemente expoño un dato, non?
Ben, entramos a outro aspecto tamén importante, perda de biodiversidade. Os parques eólicos provocan perda de biodiversidade? Sí, normalmente calquera actividade extensiva, importante, intensa, que se produce no medio territorial, vai a provocar o ben acompañada dunha perda de biodiversidade. Podemos valorar esa pérdida, podemos considerar que esa pérdida é asumible ou considerar que esa pérdida non é asumible, non? Esa pérdida nos afecta a distintos niveis, a nivel paisaxístico, como criterio de paisaxe, calidade paisaxística, conservación das paisaxes tradicionais, temos todo o desenvolvemento do Convenio Europeo da Paisaxe e, por lo tanto, temos un marco moi claro sobre a paisaxe. Sobre ese marco, ademais, en Galicia se ha desenvolvido o catálogo das paisaxes, as directrices da paisaxe, as áreas protegidas da paisaxe, é dicir, temos incluso un forte desenvolvemento normativo. Pero tamén temos a opinión dos nosos anteriores, non? Tedes a Castelao. Castelao ten aí unha entrevista nos anos 30 donde decía que o eucalipto había desnaturalizado a paisaxe de Galicia. Naquela época o eucalipto era moi pouco importante en Galicia. E, de feito, Castelao, cando vamos á obra pictórica de Castelao e queremos ver como retrataba os eucaliptos, atopamos normalmente que pinta un eucalipto aillado, pegado a unha casa, como vedes en este cadro, ou como en outros casos o pinta pegado a unha igrexa, é dicir, son elementos de gran porte, con unha configuración de folla e de estrutura que Castelao evidenciaba diferente ao que é un árbore típico do noso territorio atlántico, e para Castelao isto supoñía unha desnaturalización da paisaxe. Vale, perfecto, podemos opinar, podemos aceptar ou non. Vale, a nivel das eólicas, isto é unha desnaturalización da paisaxe. É unha foto idílica, hasta algunhas venden a 200 euros en unha lámina a cero para poñer encima de la cama, se queredes, as venden aí en Amazon. Esta non a vende, que esta é miña, non saco esos cartos. Tamén é o mesmo, non é tan bonita, xa vemos máis evidencias dun cambio paisaxístico. Por lo tanto, esa valoración da percepción da paisaxe é o fundamento do Convenio Europeo da Paisaxe. Cando percibimos que un paisaxe é positivo ou negativo, está ben conservado ou non está ben conservado, estamos facendo política paisaxística. E, por lo tanto, a paisaxe está moi condicionado coa percepción da xente que vive nese territorio e coa xente que vive nas bisbarras desos territorios. Isto é a Serra do Xistral vista en fotografía de satélite, fotografía aérea do ano 56, do volo militar, donde non había nada. Había cabalos, bestas, pero non había ni carreteras, nin había casi camiños, e non había casas tampouco, porque é unha zona onde nunca a xente vivía ali de forma permanente. As casas estaban todas no pé da serra. Isto é despois dos eólicos. Todo o que vedes aí, ese cambio na paisaxe, ben derivado da construción dos parques eólicos. Las pistas de acceso, las pistas para os parques eólicos, para os aerogeneradores, os propios aerogeneradores a estas escalas non os vemos, vemos o resto do parque eólico. Por lo tanto, temos un cambio na paisaxe? Sí. Temos unha pérdida de natural na paisaxe? Sí, evidentemente. A ese paisaxe grande podemos tamén ter un paisaxe máis íntimo, máis pequeno, de zonas onde vive a xente e onde cambia pois elementos de gran valor ou elementos de valor cultural ou elementos de valor tradicional desa xente e que se ha mudado, que se ha transformado por la irrupción de los eólicos. E cando falamos de conservación da paisaxe, eu tamén tengo sempre unha crítica aos eólicos, isto sí que é unha crítica, que é o non saber algo tan fácil como adecuar as construcións dos parques eólicos ás construcións territoriais. Na zona do Xistral, o teito é de pizarra. Todas as casas son de pizarra, lousa, decimos os dali. Sin embargo, cando veñen os de eólica, nos pintan teitos de color roxo, como se foran tellas. E isto se lle permite. Isto non ten xa sentido, diremos, oye, non costa nada pintalo de negro, non? Pero, bueno, pero é a falta de sensibilidade sobre o paisaxe do territorio, como é a falta de sensibilidade non adecuar pois as construcións
aos tipos, aos modelos tradicionais, que para calquer outro tipo de actividade se exixen. Sin embargo, nestes casos, se lles tolera facer todo este tipo de cousas. Ben, se xa entramos na propia construción do parque eólico, onde empezan os problemas do parque eólico e na transformación que fai do territorio, transformación que fai do que nós chamamos do biotopo, non? A construción desas pistas de acceso, a construción das pistas onde se instalan os aerogeneradores, o cableado, todo é un mar de pistas e un mar de transformación, non? E temos, polo tanto, un cambio sustancial en esas situacións, non? Para poñer algún exemplo, aí veíamos unhas fotografías do Caurel, del Xistral, nos pasamos a Serra do Oribio, o Cancares Caurel, e vedes aquí a destrucción, a apertura dunha zona que non estaba moi alterada para a transformación do parque eólico. Ao final, o parque eólico foi sometido a un proceso judicial, acabouse eliminando o parque, acabouse cerrando a vía de desenvolvemento. Vale. En esa construción do parque eólico, antes falábamos de que os aerogeneradores iban crecendo en tamaño, iban aumentando. As zapatas agora son piscinas, xa non é o que tiñamos fai 10 ou 20 anos. Temos unas grandes transformaciones no territorio para meter unha zapata donde se va a meter a torre e sobre a torre o aerogenerador. Os podemos ver en calquer outro sitio con grandes transformacións. Este que temos aquí como outro exemplo, ano 2003, na zona do Vicedo, sobre unha togueira húmida, se construe un parque eólico, un novo parque eólico. Este parque eólico é dos máis potentes que temos en Galicia. Ten solamente 4 aerogeneradores, con unha altura de 78 metros cada un deles, un diámetro de pala de 90 metros, e unha potencia de 2 megavatios por aerogenerador. Produce os 4 aerogeneradores máis que todo o parque eólico anterior, pero tamén ten un maior impacto no territorio, como vedes nas imágenes. Vedes aí ese cambio de repotenciación. El parque antiguo tiña aerogeneradores 66 metros con 0,8 megavatios de potencia. Ahora pasamos a 78 e 2 megavatios de potencia. Ese é o cambio da repotenciación. Pero ese parque do Vicedo non é un dos máis grandes que vamos a ter en Galicia. Este está en tramitación. Por lo menos aparece así en tramitación no DOGA, el Diario Oficial de Galicia, Parque Eólico de Paradela, con 6 aerogeneradores, con 120 metros de altura, diámetro del rotor 155 metros. Que vamos a equipamentos, aerogeneradores cada vez máis grandes, con maior impacto e con maior problema. En esas zapatas. Ben, un aspecto aquí me lo cambió, non sei por qué, me move las letras. Ben, está aí o profesor Fierros, desde fai moitos anos sabemos cal é o clima de Galicia e como é a dinámica. E temos moi bons datos históricos do clima. O que pasa é que moitas destas áreas onde se poñen aerogeneradores dá a casualidade que tampouco tiñamos moitos datos. Hubo que poñer, despois de poñer os parques eólicos, Meteo Galicia foi poñendo e complementando as estacións, pois que había áreas onde se estaba producindo enerxía eólica, pero das cales non tiñamos datos válidos sobre o rexistro, ni tan siquiera de ventos. Non había rexistro de ventos, non había rexistro de outros factores atmosféricos e, sin embargo, empiezan a surxir unha serie de aspectos vencellados con as condicións climáticas. Hai problemas de que nas aspas o xistro, o orballo, que se vai condensando as gotiñas de auga, se conxelen, faigan unha placa completa de xeo, e se estás debaixo te cae un trozo de xeo de varios metros e te pode aplastar. Ora, hemos inventado esta señal de que cuidado con as placas de xeo que te veñen do ceo, non? Ben, esa falta tamén de control climático tamén se produce con as augas de escorrentía. Aquí tedes unha
pista dun acceso a un parque eólico que corta por medio unha turbeira. Non tuveron en conta que a auga circula pola superficie do terreo e ao final o que están generando pois é un incremento da erosión. Se pode remediar, se pode arranxar o que queirades, pero non se fai. E pouco a pouco a pista se va erosionando, a turbeira se va erosionando e hai problemas pois de erosión por unha mala xestión dese aspecto hidrolóxico, non? Outro punto tamén característico, a cume do Cadramón no Xistral ten 1050 metros de altitude, ten un depósito, como vedes aí, periglaciar, con pizarra solta. Evidentemente, sobre ese depósito non se atreveron a abrir a pista, abriron por a parte de atrás, pero a parte de atrás, ainda que les parecía que non era depósito periglaciar, era o mesmo, e a pista se vai. A pista está con erosión, se está movendo, está provocando unha erosión por toda a zona, por todo o territorio. Estamos vendo que hai emplazamentos onde os condicionantes ambientais, os condicionantes territoriais non se teñen en conta. Vedes aí máis exemplo. Para 3 muiños, hoxe con unha repotenciación, con un deles sobraba. Que fixemos? Crecimos moi rápido sin darnos conta dos efectos que estos podían provocar. Podemos ter moitos máis exemplos. Este é o nacemento do río Eume. No nacemento do río Eume hai 2 parques eólicos, están as súas arquetas de auga conectadas entre sí, verten todas por mesmo punto e verten por unha ladeira. Ao final temos unha zona de erosión que máis ou menos se va cubrindo de vegetación, de momento non afecta aos niveis do chan orgánico que hai ali, pero acabará provocando unha erosión en toda a ladeira. Volvemos a ter aspectos que non se teñen en conta na planificación, que non se teñen en conta, o que se teñen en conta, en vez de poñer unha tubería, como din os contratistas, en vez de poñer unha tubería de 1,20 m, poñen unha tubería de 75, aforran 4 duros, pero ao final acabamos generando un problema no movimento de auga. Ben, hai outro aspecto tamén importante. Os parques eólicos teñen conducións eléctricas, parte desas conducións eléctricas van soterradas, a esas conducións soterradas as podemos seguir vendo, hai un problema na apertura das mesmas, poden afectar a zonas de valor, e despois temos todo un problema con a evacuación da enerxía dos parques. A evacuación da enerxía se fai con torretas alzadas, evidentemente. Vedes aí o Cristo, o guirigay de enlaces que hai entre os distintos parques, que os distintos vías de evacuación, e ao final, isto que nos vai a hacer? Sumar a superficie del área afectada, a afectación do parque eólico, se temos en conta todas as vías de exportación de enerxía, se incrementa moi considerablemente e teñen, ademais, evidentemente, un efecto ambiental. As propias torretas, como están enmarcadas, en ocasións se poñen en sitios que non son adecuados, en este caso na turbeira, en outros casos o manteñemento desas líneas nos están provocando áreas continuas sin vegetación, porque estamos xestionando todas as zonas e os bordes das líneas de alta e media tensión buscando un eiral. Non queremos vegetación, non queremos nada, nin herbácea, nin arbustiva, nin nada. Estamos a promover decapados casi do chan e isto ten un problema moi grave na canto a xestión. Isto é algo a plantexar nun futuro, decir que este tipo de actuacións non teñen sentido. Aquí tedes unha imaxe dun desbroce casi total en unha zona dunha matogueira baixa que non vai a pasar de 25 centímetros e, sin embargo, estamos desbrozando para deixar a pedra al aire. Noutros casos, a línea de alta tensión a planificaron encima da carballeira, pois hai que desbrozar a carballeira. Non queda máis. Aí vedes que a carballeira xa non existe. Vale, estas son actuacións que, se collemos os manuais de xestión de líneas en calquer país do continente europeo, pois nos van a poñer plans de xestión totalmente diferentes aos que nos estamos plantexando aquí e ao que se están facendo no noso territorio.
Hai tamén un impacto sobre a flora e a fauna nativa, sí, hai un impacto. Galicia ten sobre 10.000 especies, 254 daquelas especies están estrictamente protegidas e os parques eólicos inciden sobre algunhas delas, sobre todo, como vedes na imaxe, sobre fauna e sobre aves. As aves son unha das especies máis críticas. As colisións estos son datos do Ministerio, onde se plantexan con o seu BRICLIFE, que é un grupo ambientalista, analizaron todas as pérdidas de aves en el período 2008-2018 e temos aí pois máis de 50.000 aves mortas en parques eólicos en España en esos 10 anos. Hai tamén mortandad provocada por colisión con líneas, por aerogeneradores e outro tipo de colisións. Tamén existen outros animais que non morren, que non se atopan ali mortos, que acaban nos centros de interpretación, de recuperación de fauna salvaxe. Aquí temos os datos de Aragón, hai algunhas comunidades que publican estes datos e separan os datos destas aves que chegan aos centros, cal é a súa procedencia. En outros casos esta información non ven. Os problemas coas aves afectan tanto a pequenas aves como as grandes especies de grandes tamaños, como podedes aí os búteos. En Galicia pois temos problemas con ambos casos. Os búteos non anidan no noso territorio, pero si veñen todos os anos, os temos casi de forma permanente no noso territorio, e temos en todos os anos perdas destas especies que están protegidas. Por exemplo, búteo leonado no xistral, pois tamén temos búteo leonado. Ben, nos datos da Comisión Europea, xunto ao que é o problema das aves, hai un problema tamén moi importante, que é o problema dos morcegos, inda que parezca que antes falábamos xa que hai unha tendencia de algunhas aves nocturnas a acercarse ás luces dos parques eólicos. Cos morcegos non tenemos claro que está ocurrindo. Parece ser que as emisións electromagnéticas dos propios aerogeneradores pois parece que le modifican a señal e hai unha mortandad moi elevada en territorios onde o número destes mamíferos é moi importante, incluso nos parques mariños onde hai zonas que están afectadas por migración de morcegos, pois tamén se está atopando que hai graves problemas a la hora de manter estas poblacións. Aí tedes os datos registrados tamén en algún traballo, vedes que a incidencia non é homoxénea ao largo do ano, existe unha periodicidade en los períodos sobre todo estivais, onde se concerta, e para isto hai certas medidas. O Ministerio, e al igual que en outros países, xa ha proposto distintas propostas e con a colaboración das propias empresas enerxéticas de mitigar os posibles efectos sobre as aves, máis raros sobre os morcegos, porque non se ten moi claro que a facer, evitar problemas como vedes aquí, de colisións de aves rapaces, sobre todo en los tendidos eléctricos. Algunos destes sistemas, como vedes aí, para evitar que se aposenten as aves, funcionan bastante ben, outros funcionan daquela maneira, e iso é un pouco a forte discusión que teñen coas aves. Hai outras especies tamén problemáticas, pois se plantexaba que se o lobo había modificado os seus hábitos de andar correteando por o país en función das novas pistas que se xeneran nos eólicos. Os informes que se fixeron non o demostra, parece ser que o lobo dalle o mesmo que existan parques eólicos ou non existan parques eólicos. Entramos, si queredes, al último tipo de condicionante ambiental, que son los hábitats. Cuando hablamos de hábitats, falamos de tipos de ecosistemas. La Unión Europea plantea una prioridad en varios tipos de ecosistemas porque son raros a nivel del territorio europeo y que hay que protegerlos, y esos hábitats tienen que estar hasta cierto punto excluidos, tienen que estar hasta cierto punto estrictamente protegidos. En esos casos tenemos ejemplos de buenas prácticas de conservación de algunos de estos hábitats,
pero tamén temos, como vamos a ver ahora aquí este de Muras, como o propio parque eólico, inda que vai a reducir moito a superficie que vai afectar aos tipos de hábitats, vai a ser un medio que vai a permitir que se desenvolvan novas actividades que sí que van a ter un efecto moi importante nese territorio. O vedes aquí, ao final, coa apertura do parque eólico vai a fomentar cambios nos usos, nos aproveitamentos gandeiros e acabamos tendo un impacto importante, secundario, non por o parque eólico, sino por a propia actividade gandeira sobre esas áreas protegidas. Temos, por lo tanto, un efecto acción indirecto que tamén é algo complexo. Ben, teño aquí moitos exemplos de actuacións de parques eólicos sobre distintos tipos de hábitats. En algunos casos se logra conservar, estos son hábitats de lagoas en zonas de montaña donde o parque eólico evita destruílas, evita conservalas. En outros casos temos a lagoa como esta de Monte do Pico Mondoñedo, en la foto bella, e como posteriormente o parque eólico se mete encima dela, é dicir, en algunos casos se logran conservar, en outros casos non se logran conservar. E temos como último elemento a introducción de especies exóticas. Hablamos de especies exóticas invasoras en parques eólicos. Sí, hai esos viais que estamos vendo, esas zonas de desbroces que estamos vendo, están favorecendo que se expandan especies exóticas. Moitas son comuns que as que temos no resto do territorio, outras non son tan comuns e o número se va incrementando, ¿no? E isto vai ser tamén un problema futuro a la hora de xestionar. Ben, con todo isto, lo último que quería comentaros, antes de que me diga que non me queda ni un minuto, Juan, es el aspecto de zonificación ambiental. He intentado explicar moi rápido toda unha serie de factores que inciden sobre la viabilidad dun parque eólico. E iso ha levado ao Ministerio a plantexar un procedimento de zonificación ambiental. Este mesmo procedimento se está facendo en outros países da Unión Europea, non é algo que se inventou en España, sino que se está facendo para toda a Unión, e en ese procedimento que o podedes consultar, se queredes tamén a través de la página web do Ministerio, hai unha serie de elementos que quedan excluídos para o desenvolvemento de energía eólica e energía fotovoltaica en el territorio español. Poñamos, por exemplo, las áreas urbanas, camiños de Santiago, las vías pecuarias, algún determinados tipos de espacios protegidos en función de sus valores, lo mismo que especies protegidas. Y hay otros espacios que podrían ser susceptibles de recibir parques eólicos o parques de energía fotovoltaica en función de la combinación de una serie de factores, ¿no? Estos factores están ponderados, estos factores se valoran territorialmente y finalmente esos factores se pueden hasta cartografiar. O Estado fixa unha cartografía que foi presentada ás comunidades autónomas, que se foi despois modificada coas aportacións das propias comunidades autónomas, a poder descargar en el portal del Ministerio de Medio Ambiente, e tedes las zonas de exclusión para energía eólica, las zonas de ponderación con distinto grado de ponderación para los posibles proyectos de energía eólica. Si vamos a Galicia, casi no queda zona donde meter un parque eólico. Casi todo ya está como zona de exclusión. Si aumentamos alguna parte, veis esos colores naranja intensos, pois moitas veces é a rede natura, áreas de protección paisaxística, e solamente nos quedan esos coloriñes de color máis amarelo, máis pálido, donde podían ser susceptibles. Existe, pois, unha zonificación. Existe a día de hoxe algo que os promotores poden ter en conta a la hora de saber que en unha zona roxa destas vai ter moi pouca probabilidades de poñer en marcha o seu proxecto, e nas outras zonas podería ter certas posibilidades. Veíamos o norte de Galicia, vemos as Rías Baixas, o Grove, aí en primer termo, e vemos igualmente como se marcan distintas áreas. Isto está feito, evidentemente, a unha escala de 1:5000, non ten unha escala de proxecto, pero nos dá unha información para planificar. Esta mesma información a temos, ou existe, a nivel de
Eu penso que os parques eólicos a nivel do medio rural case están moi pechadas as posibilidades, está, como dito de alguna maneira, xa moi repartida a tarta, e, sin embargo, que nos vai vir como desenvolvemento eólico xa non é o medio rural, é o medio mariño. Aí tedes en azul os proxectos que se están promovendo de parques eólicos no medio mariño. Entre esas zonas de color azul e el área terrestre, donde o Ministerio ha metido incluso unha nova área protegida. Xa estamos, digamos, planificando zona de protección, zona de explotación pesquera, zona de aproveitamento eólico. Este tipo de datos son públicos, e este tipo de ferramentas son públicas, incluso están buscando aportacións da comunidade dos distintos territorios, sin embargo, eu penso que non están suficientemente promocionadas e non están suficientemente divulgadas. Eu non estou tampouco facendo a dicir que están moi ben feitas. Podemos, se analizamos algunos dos valores de ponderación, pois podíamos plantexar cambios importantes en eles, pero, bueno, nos dan un criterio hacia onde vai a enerxía eólica, tanto no medio mariño como no medio terrestre, e a onde vai, pois, ben sellado tamén con as políticas de conservación, con as políticas de cambio climático en general. Ben, para rematar, e non... Un minuto me deixa. Vou tomar un pouco de aire. Para rematar, volvo a ese informe. Neste informe que nos facíamos, e que os comentaba no ano 2023, tiñamos unha serie de recapitulacións sobre a enerxía eólica que creo que siguen estando a día de hoxe sendo válidas. A primeira é que nadie nega a necesidade da enerxía e que nadie nega, ademais, a necesidade de reducir a dependencia de enerxías do carbón, das enerxías contaminantes, por enerxías renovables. Iso é algo que todos temos claro. Tamén somos conscientes de que hai proxectos, que hai actuacións que son bons exemplos de actividade na produción desas enerxías, pero tamén somos moi conscientes de que hai tamén malos exemplos que se han estado facendo durante moitos anos e que algúns se siguen facendo a día de hoxe. Revertir esta situación e ter máis exemplos positivos que exemplos negativos, penso que é unha tarefa que debemos facer entre todos. Tamén consideramos que, como acabo casi de explicar aí, a zonificación ambiental pode ser unha ferramenta importante para delimitar cales son esas áreas máis susceptibles de recibir estes tipos de proxectos, integrar aspectos que non contei por tempo máis de carácter local en esa zonificación, pois se temos o Camiño de Santiago tamén podemos ter aspectos máis de carácter local que se poden integrar en esas zonificaciones. E que tiene que haber unas exclusiones para determinados tipos de áreas completas sin tener que estar diciendo que una parte de un área protegida sí, una área protegida no. Desas criterios que planteábamos, tamén é moi importante los aspectos ben sellados con las distancias ás vivendas, con as distancias aos povos, a necesidade de mellorar as cartografías, que a día de hoxe temos moitos problemas en estes aspectos. Hai aspectos tamén de falta de información en materia ambiental. Ben, todo elo nos leva a un plantexamento. A enerxía nin se crea, nin se destrue, se transforma. Saber transformarla en algo positivo para un territorio é unha virtud. Utilizar enerxía eólica para destruir a paisaxe, para destruir a biodiversidade, para calquer tipo de cousas negativas pode ser moi fácil, pero non fai ni país, nin fai, como dicía outro, paisanaxe. Nos pensamos que temos que defender o país, temos que defender o noso territorio e temos que exixirlle a quen teñamos que exixirlle que as cousas se fagan ben e que se fagan con un mínimo de razonamento. Nada máis. Moitas grazas. Ben, habemos un turno
Tempo. Eu pediría preguntas concisas. Bueno, compartindo a necesidade de combatir o cambio climático e compartindo a necesidade de impulsar todo o tema das enerxías renovables, a pregunta é: canta enerxía necesitamos? Somos deficitarios ou temos superávit de enerxía? Porque isto, efectivamente, non se pode abrir o grifo sin ter un límite, sin ter un obxectivo de que cantidad de enerxía necesitamos agora e no máis inmediato futuro, tendo en conta os límites de crecemento e mesmo incluso do decrecemento que algún se plantexa. Gracias. Boa pregunta, difícil de contestar, dando un dato. Evidentemente, as políticas ambientais, en caso de España e en caso de Galicia, nos non temos máis fontes para producir enerxía que as enerxías renovables. Por lo tanto, a aposta de un país e a aposta dun territorio como Galicia para obter enerxía, porque necesitamos enerxía, é enerxías renovables, non hai outra fonte. Non temos tampouco ni a tecnoloxía para irnos a nuclear, non temos nada. Creo que a aposta en Galicia por o renovable é positiva, é o que nos vai a dar a medida que vai pechando e que vamos tendo cada vez menos dependencia de outras enerxías. Ahora mesmo estamos con, creo, non teño aquí os datos á cabeza, pero as Pontes pechou, Miramar pechou, non temos produción de enerxía ya de carbono, o ciclo combinado de... Os ciclos combinados. El ciclo combinado está funcionando y nos está... Pero eso es mala noticia. Eso es mala noticia, pero bueno, está ahí. Están buscando lo del hidróxeno, pero bueno, de momento no resuelve a papeleta, que nos está resolvendo a papeleta en Galicia para producción de enerxía é a hidráulica e a eólica. E incluso a combinación é necesaria, porque hai momentos en que eu non son experto, eu son históricamente experto en plantas, non en produción enerxética, pero bueno, hai momentos en que a enerxía eólica non produce e o compensamos con a produción hidráulica, e hai momentos ao largo do ano onde, gracias a que temos a eólica, logramos paliar que temos que seguir mantendo agua sin turbinar e nos embalses para outra serie de factores. Por lo tanto, ese vencellamento hidráulico eólico pode ser o aspecto no futuro en Galicia. Galicia, eu penso que nos van a encher de eólicos no medio mariño, eso tamén está aí, eso nadie o vai dubidar. Están aí os proxectos, están aí os plantexamentos, as dúbidas que pode quedar en algunos casos, ver os puntos de entrada desas líneas hacia o continente, o que se está discutindo ambientalmente, porque pode haber algún sitio que é mellor poñerlos en un lado que poñerlos en outro, non? Pero probablemente vai chegar un momento, eu penso incluso que a produción de enerxía eólica mariña sexa maior que a produción de enerxía eólica en terra, al menos no ámbito gallego, non? Por que? Porque van a poñer máquinas máis grandes, máquinas máis eficientes, e porque as condicións de produción no medio mariño pois parece que son mucho máis rentables que na produción no medio terrestre. Non sei se contesto, non, para nada, soy gallego, pero... Canta enerxía necesitamos? Somos deficitarios ou excedentarios de enerxía? Nosotros necesitamos energía de fuera, con lo que producimos non nos llega a día de hoxe. Somos deficitarios, necesitamos enerxía, traemos de Asturias, traemos Castela e León ou incluso traemos de Portugal, depende el período e depende das condiciones do ano. Outras veces ao revés, mandamos enerxía a Portugal, a Castela e León ou a Asturias. Necesitamos enerxía, pois a medida que va crecendo o país, as necesidades enerxéticas van aumentando. Entonces, hasta onde? Pois hasta é moi difícil poñer un límite. A cidadanía vai asumir un límite hasta aquí. Eu penso que non. A día de hoxe a enerxía é fundamental e cada vez é máis fundamental. E a enerxía vamos a sacar de renovables, non hablamos
territorio como Galicia non ten moito máis donde sacar grandes cantidades de enerxía. E eu non te vou a dar unha cifra de cuánto. Bueno, antes de nada, gracias por la charla. Dicen os expertos en consumo enerxético que para electrificar o parque móvil fai falla triplicar as enerxías renovables. Triplicar. Entonces, a demanda de enerxía que se comentaba fai un momentiño, a demanda de enerxía é infinita. Entonces, o ben paramos esa demanda, ou ben tenemos parques eólicos, fotovoltaica, por todos lados. Repito, os expertos dicen que hai que triplicar a produción de enerxía, o cal é para as necesidades actuales, o sea, para que simplemente se electrifique o parque móvil. Bueno, creo que estás tratando de decir que necesitamos solo para a demanda de automoción triplicar a produción que tenemos hoxe de enerxía. Non o sei, pode ser, pero está claro que os combustibles, coches de diésel, coche de gasolina, teñen os días moi contados, non? E a tendencia que nos está poñendo desde o goberno vai ir hacia o eléctrico de novo, e o eléctrico vai ir a renovable, entón volvemos ao mesmo. Cal é o límite do crecemento? Pois aí está algo que desde o ano 70 pois estáis discutindo sempre e ninguén se atreve a poñer unha barreira a ese límite do crecemento. Bueno, a verdade é que estamos ante un tema moi importante en donde a opinión pública debe ser moi sensible, porque corrimos o risco de cargarnos o país, cargarnos a paisaxe e en gran parte tamén a economía do país. Ao mellor producindo, como se apuntaba antes aquí, enerxía que non se vai a consumir aquí. No franquismo vivimos ca ditadura como se exterminaron todos os ríos deste país, creando saltos hidroeléctricos en prácticamente toda a xeografía. E con os medios de comunicación que non decían nada, entre outras cosas, porque ningún gran medio de comunicación neste país, no franquismo, pagaba electricidade. O Conde de Fenosa ya suministraba gratuitamente. Ahora estamos vendo como nos medios de comunicación hai unha campaña intensiva brutal para xenerar noticias positivas en canto a enerxía eólica. Cada día o podemos ver. Non é publicidade, son convenios que se establecen cos medios de comunicación para ir introducindo día a día esas noticias que de alguna forma neutralizan unha política judicial que está sendo bastante acertada no caso de Galicia. Temos tamén o campo da investigación, en donde hai unha cantidad de recursos para investigacións universitarias que axuden a lavar a imaxe. Isto é unha crítica de inicio. Unha cousa que quería comentar é que, claro, cando nos falan de zonificar Galicia e que todo o mapa de Galicia está en gran parte protegido, hai que ter en conta que só o 9% do territorio vale para a eólica. De nada vale que nos protexan os vales, porque aí non vai a poñer ninguén un muiño. O que hai que saber é das partes válidas para colocar moinhos, cales están respetadas, porque ao mellor corrimos o risco de perder todas as colinas. Hai un tema de conservación que a mí me preocupa particularmente. Efectivamente, se modifican parques e se eliminan muiños, pero aí quedan esas bases terribles, forxadas en formigón para toda a vida, modificando os cursos de agua e creando obstáculos terribles. E logo, un tema tamén moi importante que a mí me preocupa moito. Un muiño é como un camión, como un coche, hai que cambiarle o aceite periódicamente. Se un vai por determinados parques, e falo neste caso do caso concreto da Serra do Suído, debaixo de cada muiño se vai a topar con dúcias de bidós de aceite ali tirados, porque é moito máis barato eso que recollelos e leválos a reciclar. Imaxínense
que os automobilistas cambiáramos o aceite nas cunetas. Isto está pasando en Galicia. E iso é porque, lóxicamente, se adxudica a empresas de conservación a baixo coste, por debaixo do normal. Bueno, eu creo que temos que ser todos moito máis serios e rigurosos con este tema, porque temos a obrigación tamén de defender este país unha vez máis. Sí, hola, grazas. Quería preguntar únicamente, sin ánimo de comprometelo en ningún momento, ¿qué tipo de medidas compensatorias se lle ocurrirían que se poderían pôr enriba da mesa, realistas? E logo tamén, ao fío disto, a súa postura, si é confesable, digamos, sin tampouco querelo pôr nun aprieto, en torno a esta futura lei dos beneficios de promoción sociais e económicos de Galicia. Si pensa que vai a servir simplemente, será algo de maquillaxe, poderá servir para, entre comillas, algo. Gracias. Ben, vamos a ver, as compensacións non poden servir como sustituto de facer malas cousas. As compensacións non poden servir como unha moeda de cambio. Iso é algo que temos ter todos claros. Compensacións, os parques eólicos podían estar facendo algunhas compensacións territoriais que non fan. Antes eu estaba poñendo aí os problemas que temos coas cunetas, coa modificación da rede hidrográfica superficial, todo eso que nos está movendo acaba nas lagoas, acaba nas turbeiras xa temos un nivel, eu chamo nivel eólico 1, que aparece na secuencia dos cores, dos sedimentos que estamos nas turbeiras, xa temos recollido este período de cambio. Poden facer moitas cousas, pero non están facendo. E aí eso sí que é unha diferencia con respecto a outros países, onde as medidas de compensación veñen paralelas ao que é o proxecto. Tú cumples o proxecto, pero a maiores tes unha serie de medidas de compensacións territoriais. Medidas de compensación de carácter ambiental, medidas de compensación de carácter rural, medidas de compensación de carácter social, pero non vencelladas a eu fago estas medidas e me levo por diante a Fraga ou me levo por diante a Carballeira. Eu eso non o vexo. Hai tamén algún intento de estudo da lei, a lei non sei hasta que aprobe, non sei como vai quedar eso, pero aí eso ven tamén dos pagos por dereitos, eso non funciona, isto non está funcionando en España, penso que non somos rigurosos con ese tipo de problemáticas, e que podían servir, ou podía facer unha ferramenta ben estabilizada e ben controlada, copiando o que fan en Inglaterra, copiando o que fan en Francia, pero aquí non estamos facendo. A última vez que falei con un promotor eólico, compraba como compensación un terreo para plantar toxo. Me decía, para que vas plantar? Sí, porque me mandan. Pero si esta é unha turbeira que lle vas plantar toxo a turbeira, si é o que me mandan. Non, isto non. El facía eso porque lle mandaban. Non sei quen un técnico na Consellería, na Delegación Provincial, como destrues tanta superficie de matogueira, ahora vas a crear outra tanta. E que comprou unha turbeira para facer a matogueira. É dicir, non ten sentido ningún. Este tipo de cousas debían estar moito máis controladas. En Galicia non temos un patrimonio público, é triste. O dominio público marítimo terrestre é o que o xestiona o Estado nas zonas costeiras, pero cando vamos ao interior, o límite do río non temos claro hasta onde llega o dominio público hidráulico, os terreos que antes eran públicos ahora son todo privados, e ao final incluso non estamos conservando as zonas que debían tener valor e que debían de protexerse. E esa compensación te podía axudar, por exemplo, a día de hoxe, a comprarlle aos veciños o dereito do voo nas fragas de Oeume e cortar o eucalipto, mantendo a propiedade os propios veciños, non entrando a cambio de propiedade, pero sí a cambio no tipo de voo de árbore que hai ali. E ese tipo de cousas as que podían servir esos criterios de compensación, que non se están facendo. Se están facendo en outro tipo de usos e aproveitamentos, sobre todo hidráulicos, pero non nas eólicas. E o que me dicías ti da
da zonificación. E na zonificación exclúe as zonas de maior interés, sobre todo as zonas de cumes, que teñen hábitats e que teñen protegido. Aquí, el aspecto que había que discutir es que se queremos proteger un territorio, tamén temos que dotarlo xurídicamente dos elementos que dan esa protección. Galicia solamente ten un 11% de superficie protegida, cando hai comunidades autónomas que teñen un 33%. Se temos un 11% significa que hai terreos que teñen un gran valor ambiental e que non gozan dunha protección ambiental. Entón, a zonificación o vai a primar negativamente. Pero aí é onde temos que ser capaces, como sociedade, de decir que, por exemplo, o Monte Pedroso non queremos un eólico e que o Monte Pedroso debería ter un tipo de protección de ámbito local, ou o Monte Viso, poñamos outro exemplo, que non ten a día de hoxe ningún tipo de protección. E mañán ven un e pon aí un aeroxenerador, pois o pode poñer. Non lle estou dando eu a idea, pero como ese é un exemplo que tens aquí preto de Santiago, pero como iso ocurre en moitos outros territorios. Se queremos proteger as determinadas cousas e determinadas áreas, temos que dotalas xurídicamente dunha protección. Ben sexa a través dos plans xerais de ordenación municipal, ben sexa a través das figuras de protección que ten a propia autonomía galega. E con iso é onde cando empiezan a funcionar esas zonificaciones. Se non, nos podemos atopar que hemos deixado sin protexer as zonas de maior valor. Nos, como eu son medio lucense, medio santiagueño, parte da mi familia de Santiago, outra de Lugo. Entonces, ahora como lucense, o nacemento do río Miño, o que este en Meira, non se han posto xa máis de acordo para comprar esos terreos. Sobre o lanzamento do Pedregal de Irimia hai un campo de tiro privado e ti lle dixo ao alcalde, compra iso. Non, estou pendente de que non sei que, pero se son 4, vamos a ter que facer aquí unha colecta a saída de misa o día da verbena, entre todos comprar o terreo. Pois, se non o tes protegido, claro, te meten un campo de tiro, te meten un polígono industrial, te meten el basurero comarcal. Entonces, somos moi amigos de non protexer as cousas, de non darlle el estatus que merecen determinadas zonas. En Santiago tedes moi ben protegido o ámbito cultural, o ámbito patrimonial, pero, sin embargo, o ámbito máis natural do que o Concello, do que a Bisbarra, ten moitas deficiencias. En canto evidentemente non van a encher o Pedroso de eólicos, pero bueno, ese tipo de aspectos que lle ocurre a Santiago lle ocurre a moitos terreos de Galicia, e iso ao final é o que lle fan a que algunhas empresas se aproveiten desa situación e saquen unos proxectos que ninguén entende, como este do Oribio, a quen se lle ocurre plantexar un parque eólico ali. Evidentemente, pois ten que venir a xusticia e paralizar o parque e anulalo, pero eso non deberíamos acabar así. Bueno, a lo último comentabas, la respuesta deriva en cosas como JP Morgan lanza la venta del 100% de fotovatio por más de 2.000 millones. La pregunta. A lo último que decías, ¿sí? Esto es de hoy de Expansión. Perdón, notes que JP Morgan lanza la venta de fotovatio por 2.000 millones de euros. Por eso se plantean los eólicos donde lo plantean. La pregunta que quería decir, por ceñirme a... mi pregunta es, ¿qué porcentaje de parques eólicos se están haciendo con expropiaciones? Que al fin y al cabo es la cuestión, yo creo que mollar. La mayoría. La mayoría, ¿verdad? Y relacionada con esta, ¿hay algún motivo, porque vi antes el mapa que hacías de España con las instalaciones eólicas, ¿hay algún motivo especial por lo que en la zona suroeste del país apenas haya, es decir, donde se sitúan los grandes latifundios de la clase alta madrileña y en zonas como el Valle del Ebro, donde hay un sector agrícola muy desarrollado, pero donde la clase alta madrileña no tiene latifundios, haya una gran extensión eólica? Es que el mapa llama mucho la atención. El mapa llama mucho la atención, pero es que ese es el problema que tenemos en España, no hay planificación. Entonces empezamos a hacer las cosas por los sitios donde no se debía hacer. Y nos vamos a meter el parque eólico en la cumbre más alta, en un sitio que no había pista ni había tal, cuando a 600, 700 metros iba a producir igual o más. Entonces, no nos falta planificación. Hay territorios que de repente no tienen ni normativa y le vienen 10 parques eólicos. La Rioja, por ejemplo.
De no tener nada, se llena, no tiene norma. Eso falta una planificación a nivel del Estado y poner orden a ciertas cosas, porque en los últimos años ha sido una carrera al primero que llega, ¿no? Y así nos encontramos con zonas que no tienen. Cataluña no tiene, en parte, porque tiene una nuclear. Y están intentando ahí alargar la nuclear, entonces no quieren decir que sustituyen la nuclear por eólicas. Pero bueno, es lo que nosotros también prevemos, no es que sea así cierto, 100%. Y enhorabuena por la conferencia. Gracias. Vamos a terminar, porque tenemos que dar un par de mensajes. Solo dejar claro un aspecto. Las energías renovables en las que podemos poner nuestro compromiso son, primero, la fotovoltaica, que no se está haciendo. Segundo, como adelantó Pablo, la eólica offshore. Tenemos que pensar que países como Dinamarca, toda su energía es eólica offshore. Por poner un ejemplo de un país desarrollado, de un país, me dicen pequeño, claro, porque también es una extensión pequeña lo que tiene de offshore, pero lo tiene planteado. Ahora mismo estamos en molinos eólicos de 18 megavatios para offshore, de 128 metros de palas. Es decir, imaginamos el barrido de las palas son 5 hectáreas. Para darnos una idea claro, por ahí va. ¿Qué tenemos? Mejorar los rendimientos. Los rendimientos son limitados, como siempre. En la eólica no podemos producir más del 60% de la energía disponible. Por razones físicas, no podemos disponer de más. 59,6%. Es lo máximo. Pero claro, eso supera con mucho pues, el 32% que teníamos en el carbón, el 40%, el 45% que tienen los ciclos combinados. Y yo antes hacía un inciso. Los ciclos combinados, por favor, utilizan un combustible fósil. Solamente alguna mente calenturienta que consiguió ponerlo en activo definió los ciclos combinados en Europa como energía verde y hoy en día figuran exactamente igual que la energía nuclear. Es decir, si nos fiamos de esas componendas que nos manda la Unión Europea, pues estaríamos perdidos, porque ya en sitios donde no creen mucho en la necesidad de actuar y actuar ya, pues entonces están empezando a hablar de pequeños reactores nucleares. Para eso que se ha puesto de moda ahora, estamos creciendo exponencialmente en el consumo de energía eléctrica para atender todos los sistemas informáticos que tenemos en marcha. Y, por supuesto, eso que se llaman data centers, que ahora aparecen la nube. Los data centers son la nube. Eso que antes se le llamaba la nube para que pareciera que no tenía consumo. Pues dentro de 8 años, el 20% de la energía eléctrica se consumirá en el ámbito informático. De la generada a nivel mundial, el 20%. De repente llega, depende, si somos insostenibles, si somos incapaces de modificar nuestro sistema de vida, nada nos llega. Entonces, primero, reducir consumo y operamos en todos los sentidos contrarios. Segundo, mejorar la eficiencia. Es cierto, lo hemos hecho en algo que no se ha notado, pero que ha sido muy importante. Dividimos por 8 el consumo eléctrico en parte de la factura eléctrica doméstica
con el cambio de incandescente a LED. Y esa fue una mejora de 8 veces. Claro que es muy difícil ahora hacer otra mejora de 8 ni de 4 veces, ni de 2, pero todo es mejorable. Lo único que pasa es que tenemos que cambiar nuestro sistema de vida. ¿Estamos dispuestos a hacerlo? Eso es lo que en estos momentos le cuesta trabajo hacer la sociedad y el sistema del que vivimos. Pero los asuntos van por ahí. Bueno, perdonar esta pequeña intervención mía al final. Mato entregándolle a nuestro conferenciante un pequeño agasallo por estar aquí.